Hai unha alerta laranxa en toda a costa atlántica galega por ondas. Ese aviso é amarelo na costa cantábrica galega. Precisamente ali na Mariña de Lugo hai tamén activado un aviso amarelo por mar de vento, como tamén no sur da costa de Pontevedra. No tocante ás chuvias, no interior da provincia de Pontevedra e na parte máis occidental da provincia de Ourense, hai activado un aviso amarelo, precisamente polo que dicíamos, por chuvias, así que mañá vai ser un día de inestabilidades, con ceos entre nubes e claros en toda Galicia, e espérase que nas horas finais do día pois chegue unha nova fronte. Pois estaremos, dende logo, máis que pendentes de como evoluciona o temporal, pero a verdade é que, pois igual polo mal tempo que fixo hoxe, o día amenceu bastante a escuras, verdade? Un día moi gris, un día, bueno, triste. E nós, moitos de nós estamos tamén tristes e dicimos, home, pois que nos pasará? Pois igual estamos sufrindo un trastorno afectivo estacional. Que é isto? Pois é que nos sentimos con menos enerxía, que nos sentimos apáticos, que temos fatiga, algo tristes, que temos insomnio, que non dormimos ben polas noites, non descansamos, e iso, claro, afecta ao longo do día. Pero, Espiño, haberá algo para solucionar ou non? Pois vamos a dar aquí a pantalla a ver que Puxécheste ben serio, non sei... É que me dá un pouco de mágoa a rapariga eso, que está aí sufrindo moito. Espera un momento. Podemos facer cousas, compañeros. Raca! Ai, como me gusta darlle aquí. Podemos facer cousas para ter un pouco máis de enerxía, expoñerse ao sol. Non pasa nada se non vede o sol, podemos estar ao aire libre, xa nos presta, porque o noso corpo absorbe toda esa enerxía. Se podemos ir da casa, aínda que sexa con paraguas e chubasqueiro, estamos mellor fora. Realizade actividade física, movédevos, porque claro, o tempo pide... É verdad. Sofá, manta, que non está nada mal, pero non pode ser todo o día. Non. É pois toda a noite, claro. Alimentos saudables. Métede unhas boas lentellas, unhas boas cousiñas. Comida quente. Comida quentiña que presta o corpo, un caldiño, unha sopa de cocido como que comimos nós hoxe. Maravilla. Ou evitad as estas, que despois pola noite témolo complicado. Pero podemos facer máis cousas, non? Home, por suposto, a mí encántame todas estas claves que deches, pero eu sei unha que ainda presta máis, A ver. Presta máis que é manterse activos, facer exercicio. Eu antes vin tristísimo a Emilio, e agora, menos mal, Emilio, que ti fixeches aí un pouco de exercicio, porque que xa te vexo con outro humor, A ver, mira. Oita, mira. Agora, 3. Pam, pam, pam. Salle, Rocky. Que coordinación. Unha hora sí que levamos, non o credes nin vos. Hola, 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 hola. Mi madriña, pero vai reventar esas camaselas. Que subido nace, porque xa vos dixemos antes que para evitar que liberamos menos serotonina, liberamos moitas menos endorfinas, temos moitas menos horas de luz e estamos en compañía de xente que é outra das claves, socializando. Hola, estás viva? Sí. Sí. Hola, que tal, cariño? Hola, que tal? Muy ben. Gustalle saudar, claro, porque están aí a pleno Atención, rendemento. para un momento. Ti ves de Rianxo até Pontecesures porque isto dache vida. Da vida. Moita vida. Miramos cara fora. Bueno, fixademos como está isto de empañado. Mira, Sí, Javi, mira. No, mira. se nota a forza, Total que se libera aquí. Se ti non viñeses hoxe aquí, botarías o dente casa calquera. A calquera. A calquera. Vou mandar por aquí. Que tal, María? Moi ben. Perfecto, porque María, todas son premium, pero María, estamos hoxe dicindo que é importante tamén para sobrelevar que temos menos horas de luz estar en compañía, unha clase colectiva, facendo exercicio. Lévase moi ben. Hasta a noite. E agora, se non estiveses aquí, imagina por un momento, vouche pedir un esforzo aquí, Javi, parada na casa, sen facer exercicio, escuridade no exterior, cal sería a túa cara? Pois estar no sofá triste. Vendo a Esa tele. realidade non te interesa. No. Vamos, que non te interesa esa realidade. Arriba. Por aquí veño. Porque esta persoa que vedes aquí leva 10 anos practicando isto, que diredes, que é isto? É o body jump. Hola, podes te girar. Gírate. 10 anos practicando. 10 anos practicando. Moita xente queremos transmitiros esa mensaxe de temos menos horas de luz, o ánimo caído, outono inverno, como se lle nota os días, esa frase que dicimos tanto. Dilles que as clases colectivas tamén... Esto é maravilla, esto é terapia. Vale. Nin luz, que non che vai faltar nada, nin desánimo, nin nada. Dixeches yo coa voz, pero agora vas yo dicir cos pés. Dillo cos pés. Vamos, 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 vamos. Bueno.
Mi madriña que é verdade, É certo, non? Graciela, monitora, capitana. Capitana, bueno, monitora. Canto nos dá para a cabeza, para o corpo e para o ánimo? Isto é terapia. Terapia, veña que eu subo, veña que vou, terapia, body jump, todo o mundo a facer exercicio, para que ese inverno non se apodere de nós, vamos! Madriña, pero acaba de virse este plató abaixo que a enerxía que chega dende Pontecesures, Eu digo unha cousa, esas mulleriñas eu non sei como van dormir esta noite porque teñen tanta enerxía que estamos vendo agora que de verdade chama a atención. Pois marchamos con esta imaxe porque é maravillosa. Mañá Mañá volvemos, máis Hora Galega, non faltedes. Grazas por estar aí.